Ben, vamos agora a facer neste vídeo e intentar resolver os exercicios estes que temos aquí enunciados, exercicios de un ficheiros, que son uns enunciados así un poquinho, bueno, os ejercicios eu creo que máis chulos, por lo menos que sí pode haber un poquinho de utilidade. A práctica 1 consiste en facer traballando con ficheiro de texto, que isto ahora dentro de pouco xa o vamos facer con Basatos, pero bueno, traballando con ficheiro de texto, trátase de ter un registro onde vamos a, bueno, guardar a nosa opinión sobre un bar, guardalas, pintalas así con un formato. E despois o segundo exercicio que nos fai é traballar con ficheiro onde nos vamos a poder ter un desplegable, onde vamos a poder buscar as notas no archivo, basicamente poder consultar aquí as notas, mirar a nota que nos temos, buscar nota por un DNI, unhas búsquedas básicas en ficheiros. O enunciado creo que é fácil, o necesariamente é guardar isto nun archivo e que cada vez que cargue a página, cada vez que entremos na página, que podamos pintar a información. Vale? Entón vamos a ver como estaría feito isto. Tedes a solución xa nos enunciados estes exercicios 01 solucións. Vamos a abrir un segundo. Vamos a verlo sobre eso. Vamos a coller o de lectura. O que estamos sobre o de visitas, o que se chama visitas, vamos ao de visitas. Vou coller a página principal de visitas, vou a coller... non, isto non é visitas, isto é lectura, perdón. Vamos ao de visitas que está aquí abaixo. Vamos ao index.php. Vou a copiar a ruta relativa, vamos a arrancar como sería a ejecución do... Xa vou minimizar isto. Vamos a arrancar como sería a ejecución do... Bueno, do exemplo. Vamos a poñer noso localhost. Vamos a poñer a ruta, vamos a cargar, vamos a mirar e vamos que de momento no momento solo hai este archivo, vale? Eu carguei a página, temos un archivo como este. Non ten tanta complicación como o vídeo anterior, simplemente vamos a mirar como está feito. Para empezar, o que tedes que ver é que eu o primeiro que vou empezar é polo final. Como fago para guardar o sea, hai tres archivos, hai un index que é o principal e hai outro que é o de visitantes, vale? Xa vamos a ver agora como funciona isto. Entón, o índice é o meu ficheiro principal e a información vais almacenar nun archivo que chamei visitantes.txt e visitantes.txt ten un formato concreto. Perdón, que vou cerrar isto. Ten un formato concreto. Fixadvos que o que estou almacenando, deixadme ampliar isto un pouco, que estou almacenando para que se vexa completo, xa é, fijadvos o resultado que estou vendo aquí, teño Pepe, fijadvos que xa teño en negrita, vale? Entón eu no propio archivo, como estades vendo, xa estou guardando a sintaxis que me interesa para que interpreta a negrita. Despois xa temos aquí un enlace e eu xa estou guardando tamén a información, é dicir, eu no ficheiro gardo xa a estrutura que quero que despois se me pinte aquí no archivo. Podíase facer de outra forma? Sí, podíase facer de outra forma, pero bueno, desta forma, e fijadvos tamén que aquí aparece un guión. Vou facer outro exemplo, vou meter outro novo mensaje, vou poñer que o meu nombre é Pepe, vou poñer que ten un mail que é o de sempre, pepe@gmail.com, vou poñer bos días na casa do señor, do taberneiro mellor, vou dar a enviar, vai no pintar aquí abaixo, bueno, vai dicir isto, vou volver, vai mo dicir aquí abaixo, vale? Fijadevos que o que estaba inicialmente é desde este guión que hai aquí, que empezo aquí hasta aquí, e aquí aparece o seguinte elemento, vale? É fácil deducir que no meu archivo isto non o estou grabando por líneas, por exemplo, xo fago un pouco distinto ao exercicio que vimos antes, estou guardando todo para diante, pero teño un elemento que me vai a permitir diferenciar se estou no primeiro registro, se estou no segundo. Tamén fijadvos que aquí xa meto un HR. Este HR que meto aquí é o que pinta esta raya, sabe de lo de marcas, esta rayiña que aparece aquí, xa estou pintando directamente no propio mensaje. O que quero que entendades aquí é que xa non é o mesmo caso de antes, que non estou lendo liña a liña. Podíase facer así? Sí, podíase facer así. Aquí simplemente, se meto máis mensajes, vai ser todo un ficheiro continuo de texto, solo que cada mensaje se vai a separar por un guión. Vale, simplemente isto como anécdota diferente ao que vimos antes. Tamén é fácil entender que se é a primeira vez que eu entro nesta página, vai a pintarme o formulario, vaime a ler os datos que teño aí, e se lle dou a enviar vai a facer algo, pero se vos fixastes, hai un minuto, vou poñer a Pepa, se poñemos aquí outra vez Pepa, e lle poño o texto que irades, e lle dou a enviar, fixadvos que aquí o proceso outra página. Xa non estou
facendo isto desde a mesma página. Poderíase facer como fixemos nas outras perfectamente, pero aquí é un caso onde o que estou facendo é cando lle dou a enviar é outra página que procesa a información. Por eso, aquí temos o index e temos o visitantes.php, que insisto, isto podría estar incluído no index, igual que vos digo en todos os exercicios. Podemos ter un único ejercicio, un único script PHP que me ejecute todo. Comprobaría, oye, estás entrando despois de haber dado enviado ou non estás entrando despois de darme enviado, porque se non lle deches enviar, entonces cargo os datos, poño o formulario e leo os datos do ficheiro igual que fixemos antes. Ou podría ser como pues agora, oye, deches enviar, sí, bueno, por aquí la pintas no formulario, pero xa pasas hacia abaixo e xa me metes, lees os datos todos, gravas e todo. Aquí está separado. Non é nin mellor unha cousa nin a outra, como vos vexades, vale? Isto nunha página sola tamén quedaría guai, o que pasa que igual se nos complicaba. Pero bueno, podemos facer con unha sola, podemos facer con dúas, vamos a intentar velo con dúas. Neste caso temos o index.php. Os estilos, vos dixen que non ten moita importancia, pero bueno, HTML, aquí aparecen algúns sintaxes de JavaScript, como de momento non creo que controledes desto, pasades delas, ou a poñedes ou non a poñedes ou os borrades, da igual, simplemente son peros efectos e para que limpo o formulario cando cargamos, etc. Non ten moita importancia. En calquera caso, teño aquí un formulario que cando o execute vai ir a visitantes.php, cando lle dei a enviar, vale? O formulario ten un campo nombre, tamaño 25, temos un input type submit, row expand, bueno, temos un formulario, temos o mail, name mail, un formulario, temos un test area, caso de información. Cando empece o servidor a pintar esta página, pintará o formulario tal cual está. Van, a partir de aquí, bueno, div, alin, center, mensajes deixados polos usuarios, pintamos isto, HR, que vou a facer? Eu quero pintar, ainda que sea a primeira vez, non lle estou dando a enviar, quero pintar se hai algo no ficheiro. Oye, existe o ficheiro que neste caso lle chame visitantes.php? Existe? Porque se non existe, oye, todavía non meteche ningún comentario. Vale. Si existe, metemos o nombre do archivo igual que sempre. Apertura solo para lectura. Coloco o punteiro puntero al fichero al principio del fichero. Aquí estou utilizando outros métodos para abrir e para ler, vale? Pódese facer de 40 formas distintas. No outro, como iba línea a línea, eran mellor os outros métodos. Aquí non vou ir línea a línea. Entón, FOP, o sea, nombre do ficheiro, ou ábreme o ficheiro en lectura. Isto de momento, bueno, vamos poniendo aquí, ¿vale? Apertura solo para lectura, coloque el puntero al fichero al inicio del archivo, FREA, lectura de un fichero en modo binario seguro, con file size, toma todo el contenido indicado, ¿vale? ¿Qué estoy haciendo aquí? Mira, oye, quiero que me leas ahora, esto abre un archivo, digamos que fai un canal o archivo, fai un canal de comunicacións co archivo, vámonos a ler. Que queres ler? Quero que me lees ese archivo. Canto? Acordaos que teníamos unha teoría, podíamos ir de 1024 en 2048, é dicir, podíamos dicir os bytes que queríamos que lera, ou simplemente con esta función calculo o tamaño do archivo e lemo todo. Cerramo o archivo. Aquí teño incorporado todo o contido do meu archivo. Cal é o tema? Que isto non está por líneas, isto é un string que me ten todo o contido do archivo. Neste momento tería exactamente o mesmo que tedes vos aquí cargado. Tería un string que ten todo isto. Vale? Entón, que lle digo ahora? Oye, mira, vale, quero que me rompas, tío, quero que me rompas isto porque así non me sirve. Precisamente por eso temos un guión que é o que me vai a permitir que me rompa por cada un dos registros. Aquí me rompería unha vez, aquí me rompería o segundo mensaje, aquí me rompería co terceiro mensaje. Oye, rómpeme isto, vale. Ben, seguimos, entonces. Ordenamos isto, cando facemos explode por isto crea un array, vale? Ordenamos el array líneas de manera inversa por la clave primaria que se genera automáticamente para poder visualizar. Que estou dicindo con isto? Estou dicindo que se eu recorro este array, vale, e se non o ordeno, pois a orden que nos pintaría aquí, sería a mesma que temos no ficheiro. E nós, en principio, parece que nos interesa nos mensajes deixar canto máis arriba os máis recientes. Parece que nos interesa iso, vale? Que aparezcan arriba os recientes. É unha tontería no exercicio, non sei se o poñía no enunciado, pero nós, que sepades que podemos facer. E como facemos eso? Tiñamos unhas funcións de arrays que nos permitirían ordenar. Acordámonos, se isto é un array, separa por o guión, crea un array, posición 0, 1, 2, 3, 4, 5, ordenamos el array líneas de manera inversa por la clave primaria, é dicir, polo índice. O último que se metiu é o primeiro que vai aparecer. Entón, con isto reordenamos esa línea. Imprimimos,
que imprimimos? Oye, píntame unha tabla. Isto supónse que é unha tabla. Recórreme o array. Vale, recórreme un array. Píntame un TR, píntame un TR. Ponme un TD, ponme o contido da liña. Fijadevos que o contido da liña en cada unha das opcións vai a ser isto, na primeira liña, o que vai a pintar é este código que hai aquí, este guión de aquí. Este código, curiosamente, que lle fai? Teño que pintar en HTML, aparece unha B negrita, Pepe, negrita. Este é un enlace. Entón, pintar que aparezca isto así é inmediato, porque xa teño, o que é máis complicado é guardar o archivo, guardar nese formato, pero lelo, eu recorro, e fijadevos, simplemente con facer isto, $línea, se vai ter todo ese código en negrita, non sei que, enlaces, me vai pintando cada unha delas. Cerramos a tabla e senón todavía non agregaches nada. É dicir, pintar isto, unha vez que os datos están metidos no ficheiro, é realmente sencillo. O problema é cando eu queira meter agora outro dato máis. Vamos meter outro dato máis. Vamos a poñer aquí Adam. Vamos poñer o mail que sea. E vamos a darlle proba para guardar os datos. E vou dar a enviar. Cando de enviar, estaremos aquí arriba. Quen ten que procesar isto é o ficheiro visitantes.php. Vamos a ver que é o que fai visitantes.php. Ahora está noutro archivo distinto. Este visitantes.php respecto a index non ten ningunha relación con el. O único que lle pases ti cando lle fas a chamada aquí, cando lle das a enviar, eso que lle pasas, vale, vamos a ver para atrás, eso que lle pasas está por $post. Que fago cando arrancaba a página visitantes? Mira, esta é outra forma de comprobar. Acordadevos que no outro exercicio facíamos file exist. Aquí digo, mira, eu son capaz de abrir visitantes.txt para añadir. Si isto é certo, vou meter aquí o enlace ese visitantes.txt. Se non, que mato o proceso. Esta é outra forma de decir, mira, se o visitantes non existe ou non teño permisos, error sacar un mensaje, que non me dé un PT, que me dé un mensaje de error abrir el archivo. Es decir, apertura del archivo en modo solo escritura, coloca el puntero al final del archivo, porque teño que sumar cousas, teño que añadir ao archivo. Se el fichero non existe, intenta crearse. Cando poñamos isto, abre o ficheiro se non está, se está, abre, coloco o cursor ao final para seguir escribindo, se non está, creo. Vale, eu recibín o nombre, recibín o mail, recibín o mensaje, e boa cousa aplicar o HTML Special Chars. Vou a pasar a $non o $post, o nombre que me pase. Aquí un tema que, bueno, deberíamos comprobar que me está mandando un nombre que ven o valor, vale? Non sei se o fixen aquí, non o fixen, deberíamoslo facer. O mail, outro tanto. Oye, mira, se está vacío o mail, se o tío non mandou un mail, pois entonces inventasme ti un mail. Se non, o mismo, lemos o mail. Esta mesma comprobación poderíamos poñer aquí, pero inventarse un nombre non ten moito sentido. O mail sí que se ve máis veces inventado, vale? Entón, eu doi aquí, doi a enviar, o nombre vemos que é obligatorio, mail non, se non me mandas mail, o que vai facer é vaime coller que é sinmail.com, metémolo en mail, vale. Aquí comprobamos si el mensaje viene vacío. Se non me mandou nada aquí no texto, home, se non me mandas no mensaje, digo que o mensaje é sin comentario. Poñemos aquí unha serie de outras funcións que se podrían utilizar. Vale, tampouco ten moita ciencia. Isto, bueno, moita ciencia, non ten moito interés. Utilizamos arriba, non vai ser máis que suficiente, pero bueno. O stream tags, quitas barras dun string das comillas, se hai comillas sacas, NBL2R insertos o salto de línea en HTML. Bueno, hai unha serie de propiedades, non vos compliquedes moito, vades ter os apuntes, ledelas así e xa está. Se o queredes facer profesional, facedelo así, e senón, pois... Isto é simplemente para se aquí no mensaje me metió unha barra para comentar comillas, carácter de escape, cos errores, sacalos, vale? Con eso tamén debería de funcionarnos. Entón, o mensaje aplico esas funcións. Ben, calculo a hora do sistema, porque se vos fijades aquí, estou pintando ahora cando me manda un mensaje, dame a hora, este é o formato no que quero. Ahora o truco está, se vos acordades, en visitantes.txt eu teño que construir esta sintaxis. É dicir, realmente cando insertei agora este mensaje, eu empecé aquí e teño que insertar todo este valor. Entonces terei que construir este valor. Como fago? Fago con isto. Defino unha variable, vale? Empezámola. O mail vou a modificar porque eu sei cal é o mail, pero eu quero que o mail, fijados, o mail quero que teña este formato, é dicir, quero que o mail sea, comillas, href, escapo o carácter, poño mail to, bueno, esta é outra forma de escribir o mail, poño o valor do mail, vale, se mirades esta sintaxis de aquí,
cando inserte, se vedes o código fuente da página, é o que estamos insertando aquí. Cando metamos o código fuente da página, o que estou metendo aquí é href, vedes o enlace href, mail2, e poño tamén o correo para que me pinte esta información de aquí. Vedes como está poñendo href, escapo a comilla para que me poña esta comilla, mail2, dos puntos, pinto o valor do mail da persona, escapo as comillas para que me poña a comilla ese estado final, cerro bueno, a chave esta, ao menor este, o maior, e volvemos a pintar o mail, montamos o enlace. Vale, e a página entonces como vai quedando? Porque de momento o único que estou facendo é o enlace. De momento, con eso único que teño feito é a estrutura esta. Son, bueno, se hai algo, xa teño esta estrutura montada hasta aquí, vale, xa teño o enlace. Tería que meter os paréntesis, seguir poñendo ahora a fecha. Seguímola construindo, perdón, visitantes, seguímola construindo. Oye, a página, que non era nada, é igual a página máis o que ven agora, o punto acordado que era para concatenar texto destas variables, pois mira, méteme agora a B. É dicir, porque acordados que teño que ter a B esta para que me pinta aquí a negrita. Entonces méteme unha B, píntame o nombre da persona, o sea, píntame Adam, cérrame a B, vale? Ahora ponme un paréntesis, comillas, estou pintando o mail que eu acabei de construir antes, cerramos outra vez a negrita, fecha, píntame aquí a data na que estamos, vale? Mensaje, BR, méteme un salto de línea, metemos o salto de línea despois do mensaje, méteme aquí un BR, vale, para cerrar este de aquí, méteme un HR para a línea e ponme o guión, o importante este guión que temos aquí, que é o que nos vai a servir a nos para separar cada un dos registros. Unha vez que temos construído o que quero guardar, fwrite, no archivo que teñamos arriba, o valor desta variable. Hasta canto vamos a escribir? Un carácter 2, no. Calcúlame canto mide todo este rollo, porque vai a ser, en función do mensaje, vai a ser máis ou menos largo e píntamo. Cerramos o archivo, volvemos para atrás. Cando volvo outra vez atrás, o archivo, a información se estará guardada en ficheiros.txt. Cando volva a cargar en index.php, recargamos a página e vai estar a información guardada. El que vistes agora, é outro exercicio donde utilizamos, sobre todo aquí o que é máis complicado é a forma de escribir, pero aquí utilizamos o fopen para abrir, que para min igual son máis sencillas, que máis o fwrite para escribir, dicimoslle que longitud queremos que escriba, cerramos o archivo, construímos a variable que nos queremos e esta lectura funciona perfectamente cando o archivo de texto pois algo como este todo continuo. Se fora por líneas, podíamos utilizar as funcións do exercicio anterior que fixemos ou outras que hai. Vale, bueno, pois este sería máis ou menos o exercicio este primeiro que temos aquí. Temos despois o outro que é así do enunciado este, que non sei xa se o perdín por aquí, temos outro que é o de buscar registro de notas, vale? Vamos a velo ahora rapidiño porque ven sendo moi parecido a este. Temos un de registro de notas. Que é iso de registro de notas? Bueno, vamos aquí a lectura de notas. Aquí teño máis archivos. Vou ir ao index.html. Vamos ir por aquí a ver que nos fai isto. Un minuto, vamos aquí. Vamos a cargar aquí o localhost. Vamos ao ficheiro este. Vamos a mirar o que nos fai este. Antes de abrir o registro de datos hai que introducir algún mediante o formulario que teño nesta página. Bueno, vou empezar un exemplo, vale? 5, 6, 7, 8, creo que hai que meter así. Non hai controles non hai controles de que o DNI sea correcto, non. Registrar DNI, teóricamente está agregado, introduco o DNI non, xa teño un DNI cargado, tamén o vou comprobar. Bueno, estades vendo como vai. Se quero abrir o registro de notas desde aquí, ábreme directamente o ficheiro ca información que teño, vale? E vou a buscar agora, que máis nos fai aquí? Vamos a registrar nota, a ver se agora podemos registrar a alguén que sea de verdad. Vou poñer 8, 8, 8, 8, 8, 8, cantos van? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, é unha letra T, non sei se isto está ou non está, non creo, vou poñer que este está suspenso, vou poñer un 5, vamos a registrar, guardándose correctamente, vou volver, vamos a ir ao listado de notas, abrir o listado de notas, debería aparecer por aquí, non sei cal grabei agora, non están por orden, vale? Será cal foi o que grabei agora? Igual non está, onde está? Creo que escribí un 8888, pois igual estou abrindo outro archivo, non sei cal recarguei. Non, está aquí abaixo, hai que recargar, vale? Temos aquí, non estaba guardado. Temos aquí o noso archivo 8 notas tt, vou cerrar, vou copiar ese DNI, vamos a intentar buscar un DNI, vou poñer o DNI para que vexamos, vou poñer o 88t, creo que era este, vou buscar a nota e el vai me encontrar. Deberíame encontrar, dime 5, registro 12, dos datos, dame unha serie de información dese
desa nota. Vale, bueno, vistes que son así varios archivos, vamos a empezar moi rapidiño co primeiro, vale? Vou empezar co primeiro de todo, co index. Está feito en varios archivos, podría ser un solo, temos o index, esquecedvos da parte de JavaScript, xa vos lo explicarán, non ten maior ciencia, esquecedvos desto de font reset, esquecedvos desto, o único que teño nesta página index.htp é un campo para meter o meu DNI con a longitude 9 e pois teño algo que fixen a man, vale? Non está feito con PHP, podíamos facer con PHP, ahora xa sabemos, pero bueno, está feito en HTML. Perdón, onde estamos aquí? Perdón, o index.html. Vale, temos aquí os enlaces a datos, temos enlaces a buscar, non ten nada. Temos aquí un formulario que cando lle dé a action me vai a ir a index.php e cando vai a index.php o que fará en index.php pois será recibir os valores, recibirá o DNI e recibirá despois tamén a nota co valor que lle estamos pasando. Ben, hasta aquí non ten moita ciencia. Vamos a ver rapidamente o index.php. Se entramos en index.php, o de sempre, oye, estás chegando aquí porque me mandaches un... O sea, a única forma de entrar aquí é que me esteas mandando un DNI e que me esteas mandando nota. Se me veñen vacíos, ningún dos campos pode estar vacío e volvemos outra vez ao principio. É un control, vale? Para cando me das a registrar que non me mandes as cousas así. Este couso dirame ningún dos campos pode estar vacío, porque o sabe. Porque comprobo se me estás mandando por post DNI, se ven vacío ou non ven vacío, ou facemos así, ou comprobamos con as queirades. Vale, entón, temos por aquí a comprobación de se os campos teñen ou non teñen valores. Ben, pois entonces, igual que antes, dolo a líneas, cargamos todos os datos, e aparece un arroba, isto é para que non aparezcan os errores, unha especie de supresión de errores. Se o poño diante de calquera expresión, intento ocultar o que fai PHP, intentar decir que non hai errores, vale? Se hai errores non nos mostra, non é boa idea utilizar isto. Claro, ao mellor cando guardei no archivo uns gardan en minúsculas, outros gardan en mayúsculas, eu colle vou coller e guardar todo en mayúsculas. Entonces pasamos esta función, pásame todo en mayúsculas. Necesito saber, cando vou meter unha nota, eu necesitaba saber se esa nota se existía, vale? Porque ao mellor o DNI que estaba metendo antes, que era 889T, se existía e agora quero meter outra nota, non ten sentido, pero ao mellor actualizar igual sí que me podría interesar, vale? Eso non temos incorporado, pero bueno, nós comprobamos se encontrou. Teño unha variable en contra igual a 0. Teño un patrón para que o DNI cumpla certo formato. Acordamos que vimos a función pragmatch, a partir deste patrón o DNI dime se a cumple ou non a cumple. Se me pasaches unha nota por cando mandaches registrar algo, se me pasaches unha nota menor que 0 e maior que 10, suponse que non, mando outra vez a página principal. Se me mandaches datos, se a nota é menor que 0 é maior que perdón, se é maior que 0, menor que 10, se cumple isto, comprobo se existe o archivo. Vale. Volvemos a meter o da arroba de supresión de errores, insisto que non é boa línea. Se o file existe, que vou dicir? Acordados que eu teño cargado en líneas, estaba aquí arriba o contido do archivo. Vale, bueno, pois recorremos porque aquí tamén, como nos pasaba no exemplo de antes, deixa de minimizar isto, aquí sí que estou guardando a información. Cando vedes aquí as lectura non, cando vemos aquí os datos, eu aquí estou traballando por líneas, vale? E ademais outro truco que meten aquí é que temos unha línea para nota, pois teño uns puntos que me separa, outra línea para nota. Vamos ter que ter en conta que meten estas líneas. Vale, entón, estaba registrando, non, estaba en index, vale. Entón, o dato existe, recorremos a línea, cada unha desas líneas. Se existe o DNI nesa línea, digo yo que o encontrou. É dicir, se cando meto 8888889T que metín antes, se existe, vai me dicir que o encontrou. Se se aquí temos aquí a comprobación, se o DNI se existe, vai me dicir, moi, xa está introduzco un diferente. E volvemos para atrás. Se non, temos que empezar a guardar os datos no ficheiro, vale? Porque me está mandando unha nota de un DNI que non existe, eu que vou a facer? Vou abrir o ficheiro. Vou a poñer o a más para que nos poña ao final de todo para añadir. E vou a facer a comprobación. Podes abrilo? Se non podes abrilo, poñemos un problema de creación para que non me salte un PT e me diga problema de creación. E agora, bueno, agora podemos decirlle, podemos facer, en vez de facer como fixemos antes, co Figurite ou co Iras, podemos facer con este. Mira, vamos poñendo pouquiño a pouco. Vasme poñendo nese archivo DNI, 2 puntos. Vasme poñer despois o nombre en mayúsculas, o DNI en mayúsculas, o que te acabas de recibir en mayúsculas. Vasme poñer un guión, fixadvos como está agardada o ficheiro,
DNI, dos puntos, DNI, un guión. Vale, pues vasme poñer ti o guión agora. Vasme escribir o texto nota. Vasme a poñer o que ven no valor nota. Vasme meter un salto de línea. Vasme poñer todos estes puntos. Vasme poñer outro salto de línea e vasme a cerrar o enlace coa array. É dicir, vasme meter como está aquí, salto de línea, vas meter os guións estes todos, bum, salta de línea. Estámoslo facendo línea a línea. Vale, entón, estamos aquí, xa non sei onde estamos aquí, comprobamos que existe, se existe o ficheiro, se non encontra igual a 0, metémolo, se non isto, vale. Se o archivo non exististe, esta comprobación de aquí ven de arriba, de se o archivo non existe, vamos a crealo, vale? Porque vamos a crealo co primeiro dato. Eu aquí abrino para añadir, e añadir ao final. Vamos a asegurarnos nos de que o vai a crear. O arquivo datos non existe, vaise crear. Hombre, ábreme o TXT en formato A. Añadir, añadir. Se non pode, vai non crear. Se hai problemas, conexión. Ponme o DNI, ponme todo, igual que antes. Os datos gardáronse correctamente. Se non se gardaron, salimos fora. Ben, isto é a forma de guardar os archivos. Unha vez que guardei os archivos, eu podo abrir o registro de notas. Se volvemos outra vez ao index.html, abrir o archivo de datos. Isto é tan simple como facer un href a ese ficheiro. Automáticamente o navegador é capaz de abrir ese ficheiro, vale? Por eso puxamos os guionciños para que quedase máis ou menos bonito. Pero é simplemente como se eu hubiera mandado, en vez de ser o TXT for unha imaxe, a href igual a federico.jpg, mostraría federico.jpg. Outro que nos queda é buscar nota.html. Cando lle dou a buscar nota por DNI, ábreme outra pantalliña que se vedes aquí ao final, vou a intentar ampliar. Eu aquí teño formado como unha página HTML. Existo, podía ser un único archivo .php, pero bueno, aquí está separado. Vaite a buscar nota.html. Vamos a buscar nota.html, entramos en buscar nota.html, abrimos un formulario, esquecedevos de JavaScript, esquecedevos, hai un formulario donde me vai a mandar a búsqueda.php, vale? Isto vai me mandar o ficheiro que se encarga de buscar. Vai ir por post, vai se chamar formulario, e o formulario ten o DNI con un valor que eu vou mandar. É dicir, cando eu lle dei aquí busca unha nota para este tío de aquí, lle dou a buscar nota, el vai me mandar o ficheiro búsqueda.php. Vamos ao ficheiro búsqueda e vai me mandar a información do DNI que quero saber, vale? Vamos a saber a información, pois vai mandar o nome do DNI que vamos a saber. Vale, vamos a búsqueda.php. Vale, empezamos. Mira, oye, estáme mandando alguén, claro, porque me está dicindo buscar unha nota, pero estou chegando aquí porque me mandou algo por DNI, porque se o DNI ou post DNI ben vacío, se sallo fora, non quero tonterías, é dicir, tes que mandar un DNI para buscar, vale, sí que che mando o DNI, vale, abrimos, existe o archivo datos TXT, sí que existe, vale, vamos cargar en líneas, vamos a abrir o archivo entero, abrimos o archivo, podemos buscar, vale, oye, mira, vasme coller o que ti me pasaches no DNI non vai a ser que me puxeras a T en minúscula e eu teña agardado en mayúsculas, vamos a pasalo a mayúsculas, vale, pasamos o DNI a mayúsculas. Oye, a posición é 0, con isto intento dicir en que posición do archivo me encontro o DNI, porque no resultado final me vai a dicir se o DNI este 88T estaba, non sei onde coño está, pero o se estaba, e además vai me dicir en que posición estaba, é dicir, este é o cuarto DNI registrado. Ojito que estamos na línea 7, pero sería o cuarto, non? Entón, vamos aquí á búsqueda. Oye, mira, a posición é 0. Encontrado é 0. Un contador parece que non o encontrei. O patrón é o patrón dun DNI, non ten nada. O que me estás mandando buscar ten sentido. Se estás mandando un DNI, porque se non me estás mandando, digo, che, eso non parece un DNI, paso. Vale, pasaría, escribo correctamente o teu DNI, o formato, vale, sí que me están mandando un DNI correcto, vale, abrimos un for que me recorra as líneas, vai me recorrer o fichero. Cando facemos file, acordamos que isto que nos mostraba o array cos datos, vamos a recorrer. Mira, nesa línea que está recorrindo, hai o DNI que me estás pasando? Sí, no, si o hai, si isto é certo, pinta, oye, mira, o valor que ti me dixeches, o DNI tal, é o primeiro rexistro ou o primeiro rexistro que aparece pos entre 2 máis 1. Isto é unha chorrada, simplemente para que vos dades conta que se mo encontra o 884T aquí, ou este, por exemplo, el vai dicir que está na posición 0, 1, 2, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pois dille, mira, tes que facer 6, tes que somarlle 2, porque tes que restar as líneas que están no medio, vale? Entonces sería 6 entre 2, 3 máis 1.
Por eso me está dicindo que é o cuarto registro. E acabouse, non ten máis este exercicio. Vale, vámoslo deixar aquí, entón, calquera cousa xa me vades dicindo.